José. Mira esto. Ay. Sí, vai. Tox. Bos días, benvidos ao Culturgal. Tarefa nada doada a que nos toca agora despois das voces que acabamos de escoitar. Tarefa nada doada, pois, interesarvos e entretervos un rato, non? Eu son Fran Zabaleta, da rede social galega do libro, Rede Libros, e hoxe imos falar non tanto da nosa rede social de lectores, senón dunha tarefa que emprendimos hai agora un ano e que pensamos que está dando moi bons resultados, non? Que é as edicións de autores independentes Rede Libros, non? Supoño que a estas alturas, e máis nun contexto como este, non é nada difícil imaginar ou comprender que a edición está a atravesar un momento realmente difícil, non? Por múltiples factores, evidentemente, pola crise económica que estamos atravesando, pero tamén por a erupción do mundo digital, das novas tecnoloxías, da impresión baixo demanda, etc. Non obstante, hai moitas opcións alternativas e hai moitas posibilidades de chegar aos lectores neste mundo. Hoxe temos con nós, despois teremos a ocasión de coñecer as súas obras, a tres dos autores que están publicando con edicións Rede Libros, que son, pois, do máis alonsado, que a min son José Estévez López, autor de Fugaz Coincidencia, Xesús Bermúdez Tellado, autor de Viaxes en Cancelas, e Miguel Otero Furelos, autor del Asedio. Dicía que estamos vivindo nun momento difícil, nun momento de moita confusión e de moita incertidume, pero realmente esta incertidume tamén é unha ocasión para avanzar. As editoriais tradicionais, o modelo tradicional de edición está neste momento en entredito, non por nada, hai moitas editoriais que están facendo un labor realmente interesante, realmente bo, pero para os autores novos que queren chegar a publicar as súas obras e que as súas obras cheguen aos lectores, o campo está realmente pechado, está realmente difícil. Non obstante, curiosamente, eu digo con completo convencemento, estamos vivindo probablemente para os autores o mellor momento posible da historia da humanidade para publicar. Parece unha exageración, non o é. Por primeira vez na historia, un autor pode pretender dirixir a súa carreira literaria. Cando digo dirixir a súa carreira literaria, quero dicir, pode publicar pola súa propia conta e pode chegar a todo o mundo, o cal rapidamente nos habituamos aos cambios tecnolóxicos, xa estamos todos habituados ao móvil e moitas outras cousas, e nos parece case o inevitable. Pero se pensamos en 20 anos atrás, a posibilidade de que eu, como autor, publique un libro, este libro chegue no mesmo día a lectores de Estados Unidos, da India, de Suráfrica ou de Sudamérica, parecería unha tolería, non? E ademais, o reto e a gran posibilidade de que sexa o propio autor o que decide en que condicións publica, en que plataformas vende e con feedback, con unha retroalimentación do proceso de lectura polos lectores, de comentar directamente cos que están lendo o seu libro, que che pareceu, que gustou, que non gustou, etc. Todo eso realmente son un montón de ferramentas novas
que aínda non sabemos moi ben por onde van ir, que estamos experimentando, que estamos probando, pero que son o que abren un panorama totalmente innovador, totalmente novo. Esta foi a nosa idea inicial en Rede Libros. En Edicións Rede Libros o que facemos é editar, evidentemente, pero en realidade non somos nosos que editamos, son os autores, por eso chamamos a nosa colección autores independentes. Son eles os que deciden como, que e en que condicións publicar. Falo de publicacións en papel e falo de publicacións en digital. Con isto, o que quero dicir é que nos lles ofrecemos as ferramentas básicas de edición, de maquetación. Un autor o que ten que saber facer é escribir e contar historias. O que non ten por que saber facer é o proceso de edición do libro, a maquetación, a corrección ortotipográfica, etc. etc. Nos o que pretendemos é ofrecerlles estas ferramentas, por unha banda, e por outra, facilitarlles o proceso de chegada aos lectores, que é a distribución en papel, en librerías. En este momento estamos distribuindo en librerías de toda Galicia, e quizáis, penso, e por suposto as presentacións, feiras do libro, etc. etc. Por lo tanto, conseguir visibilidade dos autores de cara aos lectores, sin a cal é imposible que un libro funcione. E, decía, quizáis o máis interesante tamén a conversión en libro digital e a posta a disposición dos lectores nas principais plataformas mundiais. Falo, por suposto, de Amazon, de Google Play, de Apple, de iTunes, de todas estas plataformas que facilitan que a difusión dun libro en principio feito con poucos recursos ou con inicialmente unha capacidade de chegar ao lector escasa, que se multiplique e se estenda por todo o planeta. Isto é o que nos pretendemos. Evidentemente, neste mundo digital no que vivimos, o que xa estamos coa cabeza metida, o autor ten un labor fundamental. Sempre o tivo, pero máis quizáis agora. O novo autor, por desgraza, para o que non lle guste, ten que, ademais de escribir, ten que facer un labor de promoción constante da súa obra, xa non só de promoción, sino de achegamento aos lectores. Isto, que para o autor pode ser ou non un traballo, unha tarefa pesada, nos estamos comprobando na rede social e nas outras redes sociais máis xerais, como Facebook e todas estas cousas, estamos comprobando que é algo moi ben recibido polos lectores. Esta posibilidade de, tamén impensable hai 15 ou 20 anos, de interactuar co autor, de chegar a él, de falar con él, de preguntarlle por cousas do libro ou de establecer unha relación que realmente consigue establecer vencellos interesantes entre o autor e o lector. Probablemente neste mundo no que estamos entrando de cheo, a maior parte dos que nos dedicamos a escribir non podemos pretender destacar entre os millóns e millóns e millóns de libros que se publican cada ano no mundo inteiro. Pero penso que tampouco debe ser o noso objetivo. A min como autor, ademais de editor, a min como autor o que me interesa fundamentalmente é conseguir un nicho de lectores, un grupo de lectores que disfruten, que gocen ca miña obra, que lles diga algo a miña obra e cos que podo manter unha relación directa. Porque sei que eses lectores van ser fiéis ao que eu escriba e me van retroalimentar para as próximas obras. Son eses lectores os que eu penso que teño que estar dirixindo. Evidentemente, canto maior sexa ese nicho de lectores, pois mellor poderemos conseguir esa pretensión de vivir do noso traballo, de nosa paixón. No caso de Rede Libros, levamos un ano editando en papel, editando en digital, pondo a disposición dos autores estas ferramentas e traballando con eles todos os procesos, como ben sabedes, da edición, maquetación, deseño das capas, como a lanzamos, onde, todos estes procesos. Un ano no que
a verdade, estamos moi satisfeitos cos resultados que polo de agora conseguimos, tanto pola calidade indiscutible das obras que estamos publicando, sen dúbida vos animo a que vos acheguedes a elas, porque os levaredes verdadeiras sorpresas, como por la difusión o alcance que estamos acadando. Neste momento temos 6 obras en papel, unhas 12, 13 en digital. Non todas as publicamos, depende tamén do autor o que decide se quere publicar en digital, se quere publicar en papel ou se quere publicar ambas. En calquera caso, gustaríame destacar este concepto de que é o autor o que dirixe a súa propia obra, porque frente ao modelo tradicional, no que en calquera libro de edición tradicional, en España se publican cada ano uns 70.000, 70 e tantos mil libros. Estes libros chegan a unha librería, están un mes, están 2 meses nun estante, se chegan a estar, porque realmente hai moitas librerías que non teñen capacidade para abarcar tantos libros, e desaparecen do mercado, salvo que se produza unha campaña de promoción brutal, etcétera, etcétera. E ademais o autor, que é a orixe de todo este proceso, tradicionalmente está mal recompensado, digámoslo así. Quero dicir, eleva un porcentaxe do produto final que vai, do beneficio final que vai entre 8 e 10%. Dirixir a propia obra literaria é, para min, unha alternativa perfectamente válida e compatible con publicar unhas obras nunha vía ou outras obras noutra vía. O que permite é que, ao tomar ti as decisións, estás conseguindo tamén obter maiores beneficios polo mesmo número ou por menor número de vendas. É exactamente igual. Co cal, é ademais decidir onde, en que condicións pos a disposición dos lectores aos teus libros, non? Dende logo, ata o de agora, a nosa experiencia está resultando moi interesante. Quería aproveitar esta ocasión que nos brinda o Culturgal para introducirvos a 3 dos nosos autores e a 3 das obras que acabamos de publicar. Empezamos, por exemplo, por José Estévez. Tócache hoxe. José Estévez é un lucense que acaba de publicar con nós unha novela que está funcionando moi ben en papel, neste caso. El publicou unha só en papel, Fugaz coincidencia. El é licenciado en Dereito, é profesor de DSB e funcionario do Corpo Superior da Xunta de Galicia. Xosé é un home cun estilo literario realmente definido, marcado e con moito detrás que dicir. El ten outras obras publicadas, ten bastantes obras publicadas: Soel, Dilois, Tal vez un machista, Morte na muralla. Ten poemarios tamén, como Vivir, A tua ausencia non se apaga, Fora de lei ou de Ida e volta. E achegouse a nós hai uns 6 ou 7 meses na feira do libro de Lugo para falar da publicación da súa novela. Eu, cando lín a novela, decateime no momento de que isto é unha obra que realmente ten peso e ten todas as posibilidades de quedarse na literatura galega. José, mellor explica o ti. De que vai Fugaz coincidencia? Porque outro día, nunha presentación en Arteixo, decían que Fugaz coincidencia era o 50 sombras de Grey galego. A mí pareceume fatal, porque isto está ben escrito, co cal hai unha diferencia fundamental. De que vai Fugaz coincidencia? Hola, bo día a todos. Gracias por estar aquí e gracias a Rede de Libro por convidarme a poder conversar aquí un pouco. O de Arteixo foi como unha routada de Modesto Fraga, que eu non o coñecía hasta ese momento. É o propietario de unha librería que chama A Luz do Candil. Ali presentou a novela María Xosé Bravo, que foi concelleira de Cultura no Concello da Coruña, do bipartito, agora está na oposición. E Modesto, pois, eu penso que non a idea de chamar a atención a todos os que estaban ali, pois estuvo esa routada. Logo despois xa foi matizando, incluso no Facebook, diferentes lectores, lectoras, tamén apuntaron que bueno,
que era algo distinto e tal. Eu estou máis de acordo co que dixo María Xosé, sin desautorizar a Modesto, porque ese día fixo moi amigo del, espero seguir sendo moi bo amigo, que é un gran poeta, por certo, da Costa da Morte. María Xosé dice que sí, que se pode encaixar dentro que a tradición da escritura da novela, neste caso erótica galega, que hai algunhas, incluso hai algún premio, pero que realmente o que se trata é de falar da vida, das cousas que nos preocupan na vida. A min gustou moito, ademais a muller empezou dicindo a min impactou esta novela e eu xa me puxen totalmente nervioso, xa non sabía que dicir. De que vai a novela? É complexo porque nin eu teño moi claro de que vai. Intentei, é que non podo desvelar o final. Sí, ademais hai que ter cuidado porque sempre desvela o final, o sea que por favor... Vou intentar non facelo, por eso eu intentei que dúas persoas de distintas xeracións, casualmente un abogado, digo casualmente porque tamén exercín de abogado, de 50 e pico anos, viúvo, que lle morreu a muller dun cancro, a miña muller nunha routada díxome, por que me matas? Dixen que non é autobiográfico, que isto non é así, que por unha certa sinto unha certa atracción por unha rapaza que vive no mesmo edificio de 20 e tantos. A rapaza é estudiante galego-portugués, moi radical desde o punto de vista ideolóxico, nacionalista, ela máis ben pasota. Entonces, máis alá desa pequena atracción sexual que os leva a revolcarse de vez en cando, o tema é o esforzo que teñen que facer dúas persoas para chegar a comprenderse. Partimos desde o principio da novela, non vou chegar ao final, tranquilo, partimos do principio donde xogan máis ben a empatarse, a asombrar un ao outro, por lo tanto hai moita cita de filósofos, de escritores, pretenden conquistarse pola vía intelectual, máis alá da cama, que tamén pretenden que funcione ben, non? Pero e a linguaxe quizás é un poquinho máis dura, e pouquinho a pouco van aterrando na vida diaria, é dicir, como pode convivir unha parella, como se pode intentar convalidar o traballo da muller con ter fillos, o que as distintas profesións, os problemas que pode haber de fidelidade ou lealdade entre as parellas cando levan moito tempo, neste caso é el. Entón, é unha serie de, como dicía tamén Modesto, en ese sentido, se ten razón, parece como se fora máis ben unha obra teatral, porque realmente nin hai un escenario claramente definido. Galicia, con referencia a algunhas cidades, pero a obra se desenvolve total e íntegramente nunha vivenda, nun piso. Os protagonistas son el e ela, sin nomes, simplemente se aproximan a edades e van intentando conxeniar e falar desde a política con problemas tan actuales como a corrupción, non? Hai citas preciosas de Bertolt Brecht, por exemplo, e nada, e despois ven un final que é sorprendente. Con unha nota realmente curiosa, a mí me parece, eu polo menos, que lle dá moita forza a novela, que toda a novela é un diálogo entre dous personaxes. Realmente parece, desde ese punto de vista, unha obra teatral, pero non o é. E a densidade e a forza do diálogo e a forza da relación que se vai desvelando entre os personaxes a raíz ou a partir dese diálogo, hai algunha acotación que non é diálogo en efecto, pero a maior parte é diálogo, é tremenda e consigue enganchar desde o principio o lector. A mí foi o que primeiro me atraíu da obra, non? Despois, en efecto, é certo que está reflectindo o noso mundo actual, e falo de Galicia, e falo das nosas contradicións, e falo das nosas teimosías, desde o punto de vista de dúas xeracións diferentes, non? E, polo tanto, que poden ter ideas ou posicións vitais opostas. Como vas encalzando isto pareceume realmente magistral. Seguimos, porque non temos demasiado tempo, con un libro radicalmente diferente de Xesús Bermúdez Tellado, porque é un libro de poesía, Viaxes en Cancelas. Xesús, é de Betanzos, aínda que el vive en Lugo, primeiro en Becerreá e agora en Pol, non? En Mosteiro, Pol. Este é un libro
é unha experiencia vital como autor totalmente diferente, pero tamén, claro, é outro xénero, non? Xesús, este é o primeiro libro que publica, pero, non obstante, é un libro que levou 20 anos dentro, que se di pronto. Son os poemas de toda unha vida. Realmente son 2 libros que están recollidos nun só poemario, nun só volume, pero que van reflectindo polo que se pode percibir a través da lectura a túa propia experiencia vital, dende a xuventude máis rebelde ata a unha visión máis madura neste momento, non? Como chegaches a Viaxes en Cancelas, Xesús? Ben, pois, bueno, facendo referencia a isto que acabas de dicir ti, houve un comentario dun compañeiro de traballo que mercou o libro e fíxome moita graza porque me dixo que a primeira parte, o primeiro poemario que era como un pouco heavy, non sei, que era así, eso, como era que era máis heavy, que a segunda parte, pois eso, que me notaba como máis asentado, non? Realmente, pois, é o que dicía Fran, é dicir, este libro pois é froito da miña experiencia vital de 20 anos, ou supoño que incluso de antes, porque cando empecé a escribir estes poemas, tería 26 anos ou así, pois realmente xa tiña unha bagaxe detrás, evidentemente. Entón, que podo dicir? Pois que detrás destes poemas, de cada un dos poemas, pois hai realmente unha experiencia vital e existencial, máis ou menos oculta, realmente é poesía. Entón a poesía a min gustame moito nese sentido diferenciar o que é a poesía da prosa, que creo que en principio pode parecer unha parvada o que estou dicindo, pero creo que ten bastante de real, non? Quero dicir, a min gustame que a poesía sexa poesía e que aparente poesía. É dicir, os meus poemas, algúns deles pois teñen un corte absolutamente clásico, é dicir, hai sonetos de distintas características, hai sonetos clásicos que seguen exactamente o esquema clásico, outros que están adaptados, etc. Despois hai poemas que teñen ritmo e que teñen rima, e despois hai outros que teñen ritmo. Quero dicir, para min é básico que un poema teña ritmo, é dicir, que se distinga do que é a prosa. Entón ten unha estrutura, ten os seus sonetos, os seus versos que se deben ler pois co ritmo que lles corresponde, a súa estrutura de versos non demasiado longos, é dicir, digamos que quero facer unha poesía, non vou dicir persoal, porque supoño que tampouco é unha cousa tan persoal, pero sí, digamos, escrita ao meu xeito, non? O amor, a liberdade... Sí, os temas sí, o amor, a liberdade, digamos que todos os temas da vida diaria, o paso do tempo, o sexo, cousas que me parecen esenciais na vida, non? Só quería comentar unha última cousa, que, é dicir, hai moita xente que se cadra, pois, en principio di, pois, poesía, pois non, que bótase para atrás, non? A min pasoume con este libro que moita xente que sei que non é especialmente amante da poesía, pois sentiuse moi identificada co libro, entón pois eu animo moitísimo a xente a que se achegue a él, porque creo que non se van sentir decepcionados, non? É dicir, creo que van a topar sempre algún poema ou algún verso, como me dixo algunha xente, pois co que poidan identificarse. E nada, pois moitas grazas. Vos, por certo, desculpade por non comentalo antes, pero vos invito a que nos interrumpades en calquera momento, que preguntedes ou que comentedes ou que queirades, do que se trata de falar un poquinho, non? No caso de Xesús, ademais, eu que son deses lectores que non son habitual na poesía, sentime identificado con moitas das situacións, con moitos dos sentimentos que ti reflectías, non? Ou serviron para recordar cousas que xa tiña olvidadas, de experiencias que me marcaron no seu momento e que quedaron aí. Porque Xesús ten unha voz poética lúcida, unha sensibilidade moi especial para chegar a
chegar a, bueno, o esencial dos sentimentos de todos nós, que ao final compartimos os mesmos sentimentos, non? E paso a Miguel Otero Furelos, que tamén ten unha experiencia vital e profesional dentro da escrita moi diferente, non? Miguel Otero é de Ponferrada. El, o seu libro El asedio, en este caso está escrito en castelán, xa ten varias obras publicadas, algunhas de relatos, Amaranta e outros cuentos, novelas como El Arlequín, Detrás de un retrato, Alas negras. Alas negras en concreto foi gañadora do premio Felipe Trigo, non? Do 21 premio Felipe Trigo de novela breve, foi finalista do premio Ateneo de Sevilla, co cal é un home con unha trayectoria, un bagaxe literario considerable, non? No caso de, bueno, ademais colabora en prensa con artículos e reseñas sobre cine, literatura e demais. E mantén un blog moi interesante que se chama, recórdame, Tardes Eléctricas, é verdade. No caso del asedio, é unha obra deliciosa, é unha obra realmente deliciosa. Eu devoreina, son 100 e algo páxinas, devoreina, pois nada, unha hora e media, e quedou, que iso que me parece bastante máis importante, quedou dando voltas na miña cabeza durante moito tempo, non? Iso que era o borrador, quero dicir, a obra que despois hai que ir editando, etc. Pero ten unha forza tremenda como narrador, fundamentalmente por un estilo tremendamente depurado. Miguel prescinde das descricións, prescinde da contorna, aínda que se percibe. Nese sentido vai un pouquiño como ti, José. Pero é capaz de crear unha tensión narrativa moi importante meténdose na pel dunha serie de personaxes que están localizados nunha comarca imaginaria, Vega, no? Zabiega, sempre me confundo. Vega é a vila e Zabiega é a comarca. Pois decía que é capaz de crear uns personaxes que están localizados nunha comarca determinada, pero que son tremendamente universais. E os seus pensamentos, as súas reflexións, os seus receos, os seus medos, as súas querencias son tremendamente universais e probablemente todos coñecemos algún personaxe similar ou nos sentimos identificados de alguna maneira con este ou con aquel. E como a chegada dun... Bueno, contanos ti de que vai, mellor. Fala ti de que vai a novela. Se oye. Sí. Bueno, lo fundamental del asedio es la llegada de un hombre a su casa, a su hogar, bueno, pero después de 20 años. Y a mí este es un tema que siempre me ha fascinado, lo de los regresos, ¿no? Ya desde Ulises, ¿no? Cuando regresa Agamenón y siempre pasa algo, siempre hay una tensión, ¿no? En el caso del asedio, esta llegada del hombre después de 20 años provoca una serie de reacciones, ¿no? De reavivar odios, amores, deseos de venganza, en fin, eso es lo que significa el regreso. Si quieres hablo del título, por ejemplo, el título se llama El asedio, no porque quisiera copiar a Pérez Reverte, porque en ventas no hay color, pero simplemente porque realmente hay un asedio constante en esta novela. Los personajes están asediados por sus sentimientos y la comarca de Zabiega se cree que está asediada por la arena que avanza, un desierto que avanza implacable. Ellos no saben si es cierto, hay rumores, y es el otro asedio que hay, ¿no? Ese asedio mental de decir, tendremos que irnos, tendremos que quedarnos. De ahí viene el título, ¿no? Se vos gusta, perdón que te interrumpa, se vos gusta Pedro Páramo de Juan Rulfo, non deixedes de ler el asedio, porque es capaz de crear un ambiente opresivo de seres que no fondo están totalmente illados do mundo, pero que son parte dese mundo que non queren ver. Nese sentido, a min recordoume
Hombre, es que a Pedro Páramo. yo no lo hice conscientemente, pero cuando después lo leí me di cuenta que, vamos, era, bueno, no era un plagio, pero bueno, que tenía mucho el espíritu de Juan Rulfo. Incluso una economía narrativa, non? Sí, sí, escueto, frases cortas, esto de dejar que hablen personajes, sí, en ese sentido es muy rulfiano, y que fue lo primero que dijiste y yo me sentí halagadísimo porque ya sabes que para mí Juan Rulfo es el número uno, o sea que... Non o sabía. No, pues sí. Hombre, yo quise hacer aquí en Zabiega mi Comala o mi Macondo o mi Celama, de estas tierras, digamos, que quieren ser universales. La cuestión es que lo consigas, pero Zabiega en cierto modo quiere ser universal. Zabiega, por cierto, cuando si leéis el libro, tiene un nombre aparente que parece realmente que existe, porque dices, Zabiega, yo estuve... No, Zabiega en realidad es Zamora, de ahí viene Za, Bien es Bierzo y Galicia, porque es una comarca realmente existente, pero en distintas provincias, distintas comunidades, ¿no? Pero que si pensamos en las comarcas que son Zabiega, realmente podrían ser perfectamente una provincia independiente. No independiente, quiero decir una provincia. Bueno, é o signo dos tempos, non? Sí, sí, sí. Y Vega es el pueblo donde siempre desarrollo las novelas, en Vega, ¿no? O sea, bueno, muchas de mis novelas se desarrollan en este pueblo, Vega, que igual que Comala, igual que Macondo, son pueblos malditos. Hay una historia de una especie de maldición que viene de su fundación. Que eso me di cuenta posteriormente que, claro, quizá también Gabriel García Márquez me dejara aquí algunas ideitas sin ser yo consciente de ellas, ¿no? Pero es inevitable, yo creo, que al final siempre acabamos debiéndole algo a alguien, pero de verle a Juan Rulfo, a Márquez, yo estoy encantado, sinceramente. Pero Home, bueno. no caso de Zabiega, os protagonistas da novela van contando desde a súa perspectiva o que ven, do que está pasando, non? E van facendo suposicións sobre as intencións deste, as intencións do outro, non? E ese xogo de intencións cruzadas, para mí parece moi interesante porque realmente nos pasa na vida diaria, non? Isto de ver algo, deducir o que nos pensamos que quere facer o que vai pasar, e o outro desde outra perspectiva, alimentándonos das visións de todos os personaxes, realmente consigue crear darlle visibilidade física ao lector desa vega, ¿no? Desa cidade, desa aldea ou desa poboación, ¿no? Esa é unha forza fundamental, pero no fondo estes personaxes teñen escasa capacidade de controlar as súas propias vidas, son marionetas, ¿no? Sí, sí, la verdad es que sí, en el fondo son todos marionetas, incluso el protagonista, que por cierto tampoco tiene nombre, igual que el tuyo. Es que hay algunas cosas bastante parecidas, me hizo gracia, incluso lo de tu madre. Yo digo, tu mujer que dijo, me has matado, ¿no? Yo a mi madre no puedo poner madres en mis novelas porque mi madre se deprime, porque siempre dice, yo no soy así, ya lo sé, pero tú no estás en la novela, ¿no? Hay que tener cuidado con las madres, son tremendas. Pero, en fin. Y luego, hombre, una cosa que siempre comento, que no quiero reventar al final también, son estas coincidencias que se dan a veces, ¿no? Porque yo, para el asedio, me tuve que inventar un carnaval, una fiesta de carnaval peculiar. Entonces me inspiré en el carnaval de Ourense, que tanto os gusta por ahí, tal, en los cigarrons, pantallas, tal. Pero había un día especial, el día grande de la fiesta, que tenía que ser distinto, ¿no? Distinto. Y entonces me inventé un personaje que se llama el Zarrajo, nombre feo como pocos, pero tenía que ser feo porque cigarrón, mazarrón, jurru, hombre, son nombres feos a rabiar, pero tiene esa fuerza prerromana, ¿no? ¿Qué tal? Entonces me inventé eso creyendo que estaba siendo original. Por cierto, lo de la originalidad que hablamos en el foro, yo decía que no, ahora ya creo que sí. Pero bueno, y pensé, sí, yo creí que estaba siendo original, la verdad, porque me inventé un rito así un poco especial, dije esto nada, esto es mío y de nadie más. Un amigo mío, después de leer el libro, me manda un correo y me dijo, echa una mirada a este enlace. De repente, en un pueblo llamado Piornal de la Vera de Cáceres,
había un rito exactamente igual al que me había inventado. La diferencia era, en un sitio eran nabos, en otro eran piedras. La única diferencia. Yo me quedé pasmado y dije, no puede ser, será casualidad. Pero luego me he dado cuenta al final que no. Esta semana pasada, recordando programas de televisión de estos antiguos, yo creo que en algún momento, como yo tenía la tele siempre encendida de pequeño para no estudiar, hacía que estudiaba pero estaba viendo la carta de ajuste, me daba igual. Yo creo que algún día vi, ¿recordáis aquel programa que se llamaba Raíces? Que empezaba con una canción, la botella de anís, un señor dándole con el palito, un programa etnográfico que hoy en día no sería impensable. La única etnografía que tenemos es Sálvame Deluxe, ¿no? Eso sí que es etnográfico. Y yo creo que en algún momento del pasado, de 10 años, tuve que oír algo, ver algo de ese rito, porque es imposible tanta coincidencia. Bueno, ¿hay posibilidad de que nos demanden por plagio o algo así o no? Yo es lo que estoy temblando, pero ya de entrada voy a mandarles al ayuntamiento un cariño, todos mis besos. Es un exemplar dedicado. Sí, un ejemplar diciendo, mira, en el fondo pensé siempre en vosotros. A ver si cuela, Frank. Bueno, si no... tendo en conta ao final, non sei se les fará moita gracia, pero bueno, non quero desvelar nada. Estamos a piques de rematar, nos quedan 2 ou 3 minutiños. Non sei se queredes facer algunha pregunta ou tedes algunha curiosidade. En calquera caso, tanto Miguel como Xesús como José van estar no noso stand que está aquí xusto á esquerda de Rede Libros, pois se queredes que asinen algún exemplar ou falar con eles das súas obras. Se tedes algunha pregunta, algunha curiosidade, este é o momento. Yo tengo una para este chico. Vale, ven. Sí. ¿Cuál es tu poeta favorito? Tu poeta. ¿Cuáles son tus poetas? Pois, mira, eu sempre digo que me encantaría, porque como me encantan os sonetos, pois encantaríame escribir un libro que se chama Patria do Mar, de Darío Xoán Cabana, que son todos sonetos. Entón, para min sería, vamos, chegar a poder facer algo así sería, pois, eu que sei, pois, Neruda, tamén, bueno, eu que sei, se cadra os típicos, máis un pouco os típicos e os que me parecen máis accesibles, digamos. Non me gusta a poesía demasiado complicada, efectivamente. Tenía O curiosidade. sea, Rubén Darío non entra. Rubén Darío non entra nesa lista, entón. Sí, Rubén Darío sí, pero Rubén Darío máis complicado quizás na forma, se cadra que no... Sí, sí. Quevedo e Góngora ou Lope de Vega, que me parece un poeta maravilloso, tamén, non sei. Que por certo se levaba fatal con Quevedo, con Góngora. Sí. Pois, se non tedes nada máis, moitísimas grazas por vir. Vos animo a que merquedes os libros e os leades porque realmente merecen a pena. Xa vos digo, seguiremos durante todo o resto do Culturgal o carón do salón, aquí mesmo, a vosa disposición. Grazas por vir, gozade do día, gozade da Festa da Cultura e ata o próximo ano, que seguramente estaremos por aquí.